da calle normal, que levamos anos peleándonos en 7.000 batallas, pois intentar chegar ao Concello ca participación de todos os vecinos. E por iso montamos Tele de Ourense en Común, que estamos en todos os barrios, porque, a diferencia de outros, queremos que a xente participe. Non se pode prometer nada. Se pode pedir axuda, e é podemos pedir axuda. Ourense en Común ten 3 principios básicos que son a transparencia, a honestidade e a participación. Fundamentalmente é a participación da xente. Eu añadiño outra palabrexa que chaman generosidade, é dicir, as ambicións persoais aquí non teñen cabida. E andamos presentando montamos varios grupos de traballo a recoller primeiro. Hai que facer unha lista de candidatos, hai que facer un programa. E o programa queremos que o fagades vos. Por iso tenemos estes paneis para que vos mesmos marquedes sobre eles o seixalgo que queremos, o que queredes vos. Que esa peza que é seixalgo, que a peza que será, pois, a Ponte, o Couto, ou Palmés, ou outros barrios, trataremos de casalas todas e montar o Ourense en Común que queremos, e de aí sale o programa. Empezamos a elaborar unha serie de documentos que necesitábamos saber si a xente da rúa lle gustaba, o proxecto non lle gustaba, e por iso salimos a rúa a recoller asignaturas. O objetivo era, antes do 11 de novembro, conseguir 1.500. Unha semana antes conseguimos as 1.500 asignaturas, entón seguimos para diante. Se non, pues tamén recuperamos os barcos, íbamos para casa, porque dicíamos, esta xente non lle gusta, entón tampouco queríamos máis compromiso que ese. A xente, unha semana antes, conseguimos as 1.500 asignaturas, seguimos para diante, decidimos, entonces, sí, unha plataforma cidadá que chegue ao Concello. Non como o partido político clásico, sino como unha ferramenta, porque hai que entrar no Concello. Se non entrar no Concello non podes arranxar nada. Entón, a historia estaba en entrar no Concello como ferramenta ao servicio dos vecinos. E que todas as decisións sean sempre a través da participación cidadá. Isto vai nos costar traballo porque non estamos habituados. Pero temos que empezar porque ese é o camiño. O outro camiño, hasta ahora, o resultado xa o estamos vendo todos os días na prensa, na televisión. Ese é o resultado do outro camiño. Este, entendo eu que é o futuro, ou no que nos temos que educar todos en que non vale chegar a votar cada 4 anos e o resto e durante 4 anos que alguén faga por nós o que nin nos pregunta, nin se acorda, nin nada, senón que sexamos nós tamén, nos 4 anos, participar todos os días. Por iso, pois, non queremos máis que seades vos os que digades que se xa algo que é. Logo, pois, o típico dos medios que dice, non vai candidato. Pois é tan fácil como qualquera de vos pode ir de candidato. Porque como participades vos, son de vos os que marcades o candidato. Aquí nadie vai de líder nin de nada. Son os vecinos os que señalan co dedo a que queren que vayan nesa lista. Que poden ser 2, 3, como é habitual. Pois aquí posiblemente sean 50, 60 ou 90, os que a xente señale que a lista e que sea a xente depois deses 80 ou 90 que elixa os que lle gustan e os que non lle gustan. Así de crudo, de sencillo e de diferente. Por eso que aquí non vamos a vir como é habitual que se xa vamos a facer un aeropuerto, non. Para ser vos que digades, queremos un aeropuerto en xa. Para pasar la economía. Un pouco é eso. Organizados, pois, hoxe tocamos estar aquí, algúns estuveron facendo penitencia e cunha mesa na rúa que faga frío, aunque chova, outros, pois, víamos outro día a pegar cartéis,
outros, pois, están facendo outro traballo en outro sitio de documentación, historias, a pregunta clásica que se nos fixeron en outros sitios: quen está detrás de nós? Quen nos financia? Buah. Detrás de mí está a Mali, detrás da Mali está o Ico, detrás do Ico está o Martín. Somos nós, que somos así máis chulos que nadie, colocámoslle peito e tiramos para diante. Como nos financiamos? 5 euros de cada un, e vamos tirando. E usamos, pois, o pouco que podemos aportar cada un, e logo, pois, imaginación. E estas historias, pois, un proyector que trouxemos da casa e lle roubamos a Ico, a pantalla que lle roubamos a outro, e así vamos saindo para diante sin máis pretensións que chegar a todos vos, que sean vos os que decidades a historia. Por aquí non tedes, Chegas tedes. hasta Santiago. Hay camino bastante para poder andar, hacer senderismo, hay muchísimo. Pero que os haxa, Paralelo. que os haxa non quere decir que se use, quero decir, que haxa un aeroporto non quere decir que hai avións dentro, non? Eso, quero decir, onde vai a ser? Hai hábito, hai non hai? Sí. Hombre, hay por aquí, por la zona del pueblo, hay. Ahora, esa ruta do río, desde o Paco Paz, por aí arriba do río que te dices ti, pues efectivamente hai falta. Para poder completar un circuito, por exemplo, que chegara ao colexio, al grupo escolar, pues aí faltaría esa unión. Eso sí, sería unha cosa interesante, por lo menos hasta aí. Para chegar ao polígono Barreiros xa sería unha segunda fase, pero por lo menos hasta aí eso sería interesante. Por lo menos facer unha cousa parecida ao que hai en Mende. En Mende hai unha especie de pasarela que vai hasta Mende. Eso sí, unha cosa parecida. Unha queixa constante de residuos ilegales, de verquidos ilegales. Sí? O sea, de eses puntos que non van un punto limpio, é dicir, unha lavadora aquí. Sí? E están localizados, hai puntos moi concretos. En el camino de Veigas, Donde pueda pasar un coche que pueda verter eso en cualquier sitio te lo encuentras. O sea, si lo tiene que llevar a otro, no. Unha zona máis alexada que non é a primeira vez que ten vandalismo, eso é educación. Pero e que, onde é? Pois, unha zona onde está o colexio, que se fixo como un parque para se alguén quere envenenar, onde metemos comercio local, pequeno comercio. Aquí no hay nada. Aquí todo Orense, todo un barrio Orense. Nada. Bueno, pero nos barrios normalmente hai unha tiendiña onde vas a Hai mercar. Había una que se cerró. No, esta tienda, bueno, Ahora, esta hay tienda pequeños supermercados. Hay una tienda, para efectivamente, porque no hay un sitio adecuado. Eso é o que temos que reflexionar. Por que porque para vamos o camiño para no de Ourense ao Carrefour andando ao lado do río e nos vimos a Seixalbo a descansar? Por que subir? É subir un pouco. É igual, Pero la natural sería por o Barbán. Outra cosa que ten que ver con o comercio local. Cuando falamos das pequenas tendas desas cousas, outra cosa que temos que pensar tamén é que cando queremos facer a festa dos foros, cando queremos facer as festas todas que se fan aquí, vamos ao comercio local. Entón, si vamos ao comercio local para facer as festas. E é unha cousa que temos que reeducarnos tamén, que cando queremos pois facer unha festa no lugar, recurrimos sempre ao comercio local. Oye, dame 50 euros que te poñen anuncios no cartel, tal, pero despois cando temos que gastar o dinheiro, vamos ás grandes superficies. No, pero aquí no hay, ese no hay caso aquí. Un lugar moi participativo nesas cuestións. Quizá iso non sexa... Podemos decir... Você colleche en horas baixas, pero si Sí, non... pero... Hai movidilla. Realmente, sí, ademais préstalle a xente funcionar desa maneira. Pode ser se xa un exemplo para outras Hombre, bisbal. por aí Vamos a nombrar aquí que foi o grupo de base. Eu vou a facer... Creo que temos
sodes a excepción, pero creo que temos máis fama ainda do que somos. A ver, para construir sempre hai que criticar un O pouco. seu último ano que se fixo a comisión de festas, pois consideran moitos factores boi, corpus e tal, e non veu xente a O que festa. debería facer en realidad a administración pública, porque cando administras bens públicos necesitas primeiro saber que necesidades ten ese público, non? Entón, deixámoslo para o final para valorar a vosa relación directa con esas institucións. Liñas de participación cidadana, é dicir, hai actividades do Concello para facer isto que estamos facendo nós, dase vos información, bueno, houve 2 puntos bastante claros que non se daba, era a Becosta e o AVE. Dase vos información dos procesos que se están facendo, dos programas que ten o Concello para esta zona, hai transparencia na inversión pública aquí, os todos Hombre, hai xente que se move moito por todo isto, que se dice algo. Vamos a ver, a asociación de vecinos. Todos non sei aprender. Nós non queremos chegar a ningún sitio, nós queremos aprender para algún día, se algún día chegamos, ir a algo aprendido, seguir aprendendo. Eu creo que tamén ten un pouco de trampa o feito de vir hoxe aquí, é dicir, a idea, a estrutura, bueno, Miguel falou vos moi por riba, pero a estrutura que plantexamos dentro de ese común é que o que estáis facendo vos aquí, imaginadevos que este en cada barrio. É dicir, o Concello, en realidade, sería un papel tan secundario, máis que de meros administradores, porque sodes vos, o sea, somos nós, a mí toca o meu barrio, cando fallamos o meu barrio, tengo que mudar que pero, é dicir, si esa estructura vai para adiante, é dicir, si somos que, de que o modelo de Seixalbo se implante no resto de outros barrios, si hai esas mesas técnicas que asesoran as vosas demandas, xa está. É dicir, xa está. Despois, bueno, pues habrá cosas que nos gusten máis ou menos de determinados, pero en realidade xa está. Isto é, vamos coller estes datos, levaránse as mesas respectivas e volveremos unha proposta de acción para todas estas. Esa proposta vai ser explicar, bueno, faremos unha reunión, pero que veña máis xente, a lo menos os que viñestes agradeceríamos que nos vade, porque son as vosas propostas. Eu vou vir ca piscina, E a idea é, volvense con todas esas propostas e vos refrendades, é dicir, sodes os que refrendades o programa electoral de Seixalbo. É dicir, estas son as demandas que aceptaríamos de calquera, é dicir, Ourense como un partido político, sempre decimos, é unha ferramenta de transformación do Concello. Entón, con ese programa, que se lle dé a quen sexa, que o cumpla. Se o cumple, igual, se xa